futuro escríbese con F de fillos. De fillas non, parece. Bueno, depende. Depende según a orientación sexual da futura nai ou depende se quere ter parella ou non. Este é o eslogan da campaña de demografía da Xunta do ano 2015. E como xa se explicou aquí a finais de 2014, xa o debatimos nalgúnha ocasión, o goberno central voltou a decidir polas mulleres, voltou a afianzar as medidas, digamos, nas que se basea o sistema patriarcal, heteropatriarcal, e aprobar esa orde da que xa se nomeou aquí a 2065/2014, o 31 de outubro, que modifica precisamente o Real Decreto que establece a Cartilla de Servicios Comuns do Sistema Nacional de Saúde, en o que, como xa se indicou, limita a posibilidade de acceder aos tratamentos de reproducción asistida, ou limitar, pois, ao fin, un fin terapéutico e un fin preventivo. O límite do acceso fíxase, pois, na existencia, como xa se explicou, dun problema documentado de capacidade reproductiva ou ausencia dun embarazo tras como mínimo 12 meses de relacións con coito vaginal. É dicir, quedan fora todas as mulleres que non van ter 12 meses de intentos durante relacións cun home, e as mulleres, polo tanto, non heterosexuais, con parella feminina ou aquelas que non teñen parella ou non queren tela e que sí queren ser nais. Pero ademais, só, como xa se dixo aquí, ata os 40 anos para as mulleres, eso se non teñen ningún outro fillo ou filla previo. E ademais, o remarcan nas especificacións, nas características das inseminacións artificiais e das fecundacións in vitro. É dicir, o Estado voltou a discriminar as mulleres que non queren ter relacións con homes. O Estado, o goberno, volta a pensar que pode legislar pois pasando por enriba dos dereitos das propias mulleres, igual que o fixo cando tentou modificar nun inicio a lei sexual de saúde sexual e reproductiva para limitar o dereito ao aborto e posteriormente o fixo para limitalo nas menores que teñen problemas familiares. Claro, como se nos ocurre ás mulleres decidir sobre nos mesmas, sobre os nosos corpos. O goberno está para garantir os dereitos a todas e todos os cidadáns sen discriminación. E esta medida do goberno central non é só que se fundamente nos piares, pois digamos, heteronormativos, sino que ademais é profundamente clasista, porque as mulleres que sí teñen capacidade económica poden acudir a unha clínica privada. Non sei se as súas señorías saben o prezo dos tratamentos, xa non falo das consultas, pero as inseminacións artificiais teñen un prezo que ronda unha media de 700 euros, aí cara arriba, e que son moito máis elevadas a partir dos 2.000 euros se estamos falando de inseminacións con semen de donante. E unha fecundación in vitro pode ter un custe pois, duns 5.000 euros. Polo tanto, non só é unha medida lesbófoba, misóxina, sino que ademais é unha medida que discrimina as mulleres de clase traballadora. E, polo tanto, no caso do goberno galego, se están tan preocupados polo tema demográfico, non só deben asegurar que todas as mulleres teñan acceso aos tratamentos de reproducción asistida, senón que, ademais, como xa indicaba a voceira do PSDG, deben mellorar os propios servizos de reproducción asistida, formando novos profesionais para diminuir as listas de espera, porque a verdade é que no caso das fecundacións in vitro son insoportables. Hai mulleres que, se xa, si veñen de anteriores tratamentos, poden pasar anos e anos ata conseguir o embarazo. Claro que por enriba da demografía, non sei se para o goberno galego, pero para o goberno central parece ser máis importante pasar por enriba dos dereitos das mulleres, es legislar unha vez máis sobre os nosos corpos. Este tipo de medidas nos consideramos, señorías, que son medidas que tamén significan violencia contra as mulleres, son medidas profundamente retrógradas. Entendemos que si o goberno autonómico pretende asegurar este dereito, non só sería positivo o compromiso que saia desta Cámara, senón a propia reclamación ao goberno central que retire esa medida ou esa publicación desa medida que é profundamente lesiva para as mulleres e que, ademais, como xa se dixo aquí, deixa, pois, digamos, aberta a interpretación de algúns profesionais sanitarios. O ser humano é diversidade e a obriga dos gobernos é, polo tanto, garantir os dereitos para todas e todos sen ningún tipo de distinción. Máis nada, moitas gracias. Moitas gracias, señora Solla. Grupo Parlamentario.